Galicia segue a intercambiar experiencias en xestión de infraestructuras portuarias de titularidade autonómica con Andalucía. Despois da visita realizada onte a Sanxenxo e Baiona, os encontros continuaron hoxe no Barbanza. Esta mañá representantes do ente público galego e tamén do andaluz desplazáronse a Taboiro para coñecer a actividade portuaria e náutica que se desenvolve neste peirao. En definitiva, o que se pretende non é máis que intercambiar experiencias en materia de xestión portuaria e sumar sinerxias neste eido, co fin de alcanzar intereses comuns. Agradecemos esta visita que nos vai a permitir, que xa nos permiteu onte poñer en común diversos coñecementos, diversas experiencias na xestión portuaria, na explotación portuaria, no planeamento portuario, no negocio portuario, por que non decilo así tamén, e que vai a ter unha plasmación, se me permites, Rafael, no vindeiro outono cando, impulsado pola Xunta de Andalucía e pola Xunta de Galicia, se retomen esos encontros anuais de organismos portuarios autonómicos. Es lo que nosotros queremos con el nuevo gobierno andaluz llevar a los clubes náuticos de Andalucía, es decir, necesitamos que salgan, que se comuniquen, que tengan experiencias con otros clubes náuticos y que creen unos flujos de comunicación y de intercambio que yo creo que son muy positivos para las personas, pero son también muy positivos para la economía. Este nuevo gobierno andaluz tenemos claro que la apuesta, la inversión en los puertos, sean del tipo que sean, comercial, deportivo, son generadores de economía, son generadores de empleo. Con anterioridade as dúas delegacións tamén realizaron unha visita a Portosín, un encontro este no que tamén estivo presente a propia conselleira do Mar, Rosa Quintana.